Alvarellos, capital do concello de Monterrei, acollía este sábado o Festival Monterrei Reverdece, combinando os dous grandes eventos do final do verán na localidade, dúas citas que tiveron que ser aprazadas no seu día por a vaga de lumes que asolou a comarca, a festa da vendima e a xuntanza internacional de gaiteiros. A primeira parte do día estuvo dedicada á vendima. A media mañá a veciñanza acompañaba o folión dos carros tirados polos bois que cargaban as uvas desde a viña a Cortiña ata a Alameda. No desfile non faltou a amenización musical e os bailes tradicionais. O momento máis esperado tiña lugar xunto á carpa cos postos de comida, bebida e artesanía, cando se descargou a uva e se procedeu ao pisado tradicional. Despois do pisado, os asistentes gozaron dunha degustación de bocadillos de porco, espeto, empanada e pulpo, todo, por suposto, regado cos viños da denominación de orixe Monterrei. Para amenizar o xantar sobre o escenario actuaron os grupos A Roda e Coañadeira. Como fin de festa, tras a xuntanza internacional de gaiteiros, o grupo Luar na Lubre despediu este primeiro Monterrei Reverdece.